O Café Plaza de Ribeira, o Galeón da Pobra, o Pic Baixoanes de Boiro e o Guadalupe de Rianxo fixéronse cos premios da ruta Máis que Tapas Barbanza-Arousa. Esta iniciativa, desenvolvida durante os meses de outubro e novembro nos 4 concellos, ten por obxectivo desestacionalizar a oferta turística, o tempo que se poñen en valor os produtos gastronómicos da comarca. Sempre fomentando tamén ese turismo de proximidade no que tradicionalmente se chama tempada baixa, é dicir, fora da tempada estival, que é tamén o que pretendemos. Ademais desto, tamén se pretende poñer en valor a gastronomía do territorio con tapas que teñen como base os produtos da zona, produto do mar sobre todo, e tamén fomentar os viños e poñer en valor os viños da IXP Terras do Barbanza e Iria, moi importantes tamén na nosa estrategia enogastronómica. O éxito foi rotundo cunhas 9.000 tapas vendidas que xeraron uns 40.000 euros de facturación, incluindo as consumicións. Neste ano foron 36 locais dos 4 concellos que reportaron máis de 40.000 euros de beneficios de impacto económico nas 4 localidades que conforman esta mancomunidade. Facturamos moitísimo máis este fin de semana todos. É unha alegría poder facer isto. A seguridade, a confianza e, sobre todo, o futuro que nos dá estas cousas. Estas cousas son vitales para a hostelería. Ademais da degustación de tapas, a iniciativa tivo unha gran presenza en redes grazas á colaboración de divulgadores e influencers locais que multiplicaron o impacto desta ruta. Contamos ca presenza de Todo Mal, tanto en Rianxo como na Pobra, tamén do Oliva en Boiro e por último en Ribeira de Rogelio Santos. Creo que foi moi positivo, os números son moi importantes a hora do impacto que tuvo e a presencia que tuvo a promoción do evento e tamén destacar os premios que se deron a través dos viños de denominación de orixe, non?